investigación, ao paso do tempo, tamén despois de tantos meses entre o confinamento e agora este suposto parón de outros 3 meses máis, hai un retroceso. As terapias tamén están para manter e para poder elevar todo o que lles levan traballado. E se iso se para de repente, obviamente, voltamos para atrás, tanto no conductual como tamén no que nos obxectivos que podemos acabar. Entón, é moi complicado. Si estou vivindo, que estou sufrindo en maior grado é a gran preocupación das familias que non poden conciliar de ningún xeito, que non só están vendo ese retroceso despois de todas as terapias e todas as mellorías, senón que non poden conciliar. Xente que ten os seus postos de traballo, xente que depende dese centro de día para poder atender os seus postos de traballo e que se sinten totalmente sin solución. Neste sentido, a unión fai a forza, e a loita non deixa de ser social, e reivindicar sobre todo os seus dereitos ás terapias e os dereitos a ter, sobre todo, a inclusión e a normalidade que eu creo que promulgamos desde os nosos centros. Eso creo que é unha liña común a seguir sempre. Se a mellor forma de solucionar o tema é facer forza desde a unión, desde logo que estamos dispostos a facer esa forza xuntos e a loitar por ese ben común, porque neste caso é unha necesidade que temos en común. Eu creo que esa é unha medida complexa, pero precisamente para iso nos preparámonos e creemos os mellores métodos de EPIs e de protección tanto individual para as traballadoras, por suposto, pero tamén para as persoas usuarias, que é o que nos queremos salvaguardar, a súa saúde e, sobre todo, que todo estea preparado para que eles teñan as súas terapias necesarias nas mellores condicións posibles. Claro, de que se as desinfeccións son as adecuadas e a protección son as adecuadas, non temos nada que temer. É dicir, hai que isto é chegar ao punto de pôr unha balanza, que é o que pesa máis. E as familias teñeno claro, xa non eu como empresaria, as familias teñeno claro. Pésalles moito máis todo ese retroceso que están tendo, todas esas preocupacións e toda esa falta de poder seguir a súa vida que lles pesa a preocupación dese contagio. E eles saben perfectamente que van a estar ben coidados, que van a estar ben atendidos, que se vai facer absolutamente todo para que non pase nada, porque os primeiros interesados en que non pase nada somos nós, como traballadores, e eles sí teñen a seguridade. Se eles están seguros porque nadie os está obligando a querer volver, necesitan volver. Necesitan volver porque están vendo como os seus maiores se están vindo abaixo. É moi triste nunha reunión das familias que che digan que non van a chegar a setembro. E que sabemos que non van a aguantar hasta setembro porque o deterioro está sendo tremendo. Eso é o triste. En este momento témolo claro. Pésanos moito máis ese deterioro, pésanos moito máis ese sufrimento das familias por non poder conciliar, que nos pesa todo o demais. Porque para todo o demais vámoslo intentar, de todas as maneiras. E sabemos como facelo, estamos preparados para facelo. Seguridade, as medidas de limpeza, a medida de protección, tanto, insisto, traballadoras como persoas usuarias. Eso vai a ser obrigatorio sempre. Tampouco queremos que se dea a imaxe de, bueno, pois isto cando abra a veda, iso vai a pasar. Non. Temos que continuar con esas medidas de higiene e de protección. Por encima de todo teñen que estar os nosos maiores, teñen que estar estes nenos que tanto necesitan desas terapias e ten que estar por encima de todo eso, por encima de todo o que eles mentalmente consideran que están facendo adecuado. O señor Feijóo en ningún momento tratou con xente especializada no seu comité de expertos que o están aconsellando para que realmente tomara estas decisións. Este é un mundo sociosanitario, non é un mundo médico. E ten que contar con eso, con expertos que poidan aconsellar de que realmente o que está facendo mal. Os nosos usuarios necesitan das terapias e o que está facendo é totalmente contraproducente. A parte agradecidísima de que estén apoiando todo isto, considero que están sendo, pois eso, tendo esa parte de humanidade que o señor Feijóo non está tendo neste mundo e, por suposto, que agradecidísimos de que estén apoiando a causa. E sobre todo é iso, deixar moi claro que esta é unha causa, como decía Chelo, sociosanitaria, pero sobre todo é social, e que en ningún momento, polo menos pola nosa parte de Limis e eu creo que tampouco de Raiola, non buscamos ninguna vinculación política, ninguna pretensión. É dicir, nós queremos a unión, que todos poidan defender o que é lóxico e o que nós creemos que é necesario. Eu penso que dentro dos nosos concellos se está a conseguir. É dicir, estamos creando tamén un camiño que é totalmente necesario, reivindicar o que queremos, cando queremos e por que o queremos. E iso tamén é moi importante, non? Conseguir esa unión de forzas que é imprescindible para todo isto.